Nesta 10ª edición, o Noia Harp Fest está xa plenamente consolidado como un dos festivais de arpa de referencia non só a nivel nacional, senón tamén internacional. Ademais de ser o único de Galicia e de todo o noroeste da Península Ibérica que pon o foco neste instrumento, destaca deste encontro a variedade de estilos, con agrupacións e solistas moi diversos. Que é un instrumento moi versátil, entón músicos e compositores de todos os estilos o utilizan, e iso que nos vale de disculpa para poder plantear un festival de varios días de duración con moitas e diferentes manifestacións estilísticas. Entre este variado elenco destaca a presenza da Real Filarmonía de Galicia coa estrea da peza premiada no certame Portus Apostoli. Temos a concerto da Real Filarmonía con Beatriz Cortesao que como solista, Maximino Zumalave como director. Beatriz Cortesao é unha xoven arpista portuguesa que ven de ganar o segundo premio no Festival de Israel, do concurso de Israel, que é o máis importante do mundo. Temos tamén a Son de Seu, con un par de obras tamén encargadas para o festival. Creo que o que hai que destacar é que o festival vai ofrecer produtos que non se poden ver en ningún outro sitio e que, ademais, son produtos encargados directamente polo festival. Todos os concertos serán de entrada libre e desenvolveránse en horario de tarde en espazos emblemáticos da vila, como a Praza do Tapal, a Igrexa de Santa María Nova, o Coliseo Noela ou o Liceo. Neste último terá lugar o encontro das escolas galegas de arpa. Pouco a pouco, a partir de ir buscando uns sitios moi bonitos e moi adecuados para este festival, pois se vai dando unha volta, non? E creemos que hai actividades como os da Escola de Arpa de Galicia, con todos esos nenos que o ano pasado tan sorprendidos quedamos, que había pois ali no Liceo máis de 20 rapaces que en Galicia practican un instrumento difícil, pero a vez tamén que non asequible a veces para todo o mundo, non? Este ano o festival adquire tamén unha vertente social con proxectos como Boas Vibras, que levará a arpa aos hospitais de toda Galicia. A programación completa xa se pode consultar na web noiaharpfest.gal.